Boas noites, desde hai algo máis de dúas horas, Manuel Fraga Iribarne é oficialmente o presidente da Xunta de Galicia, cargo do que tomará posesión o próximo día 5. Señor Fraga, presidente Fraga, boas noites. Moi boas noites. Vostede ten dito na campaña electoral, tamén estes últimos días, que tiña a sensación de que a súa vida era todo un preparativo para este posto. Como se sinte vostede personalmente agora? Creo que é o estado de ánimo. Eu penso que todas as vidas son procesos continuos. E por que non recoñecelo dirixidos pola Providencia? Eu estou en este momento simplemente moi recoñecido, moi verdadeiramente obrigado co povo galego, cheo de gratitude, cheo de humildade, pero por encima de todo, cun desexo claro de responder, de cumplir, de facer mellor nas miñas forzas, dedicar canto son, canto poda chegar a pretender, canto meu esforzo permita hasta o límite do último sacrificio por esta Galicia que tanto merece. Como viviu vostede este debate e cal é a impresión final que ten del, tanto do seu desenvolvemento como da actitude dos distintos voceiros dos grupos políticos? Eu creo que foi o que tiña que ser, eu creo que reflecta a situación no Parlamento de Galicia, eu creo que é bon que as institucións funcionen, creo que hoxe tivemos un día moi representativo, en eso tamén creo que comenzamos a servir como se debe ao povo galego desde o primeiro día nos nosos debates, no meu senso de crítica e de control, o cal eu me someto e no cal ofrezco a máxima colaboración do goberno e da maioría como fixen cada día que o puden repetir desde o día 17. Pero en concreto, que impresión ten dos seus adversarios políticos? Eu teño maior respeto por eles, eu lles pido que todos respetemos xuntos ao povo galego. Nunca se verá en min un home que considere os adversarios como enemigos, senón como unha situación natural que nos obriga a todos a tratar máis e mellor. Mañán dará vostede a coñecer o novo goberno de Galicia. Non lle imos pedir que non lo anticipe, porque, entre outras cousas, os medios de comunicación facilitaron numerosas noticias estes últimos días. Parece que xa está completo, eso sí, non lo pode confirmar. Sí, a mañá se fará a publicación da lista do currículo vitae das súas fotografías, e penso que temos un goberno moi representativo, con homens de todas as provincias, con homens de todas as extraccións, de todas as preparacións, cunhas edades excelentes, con boa experiencia, e con ánimo decidido de servir, e por encima de todo formar un equipo ben compenetrado ao servicio de Galicia. Neses primeiros 100 días de mandato, dos que sempre se fala cando se inicia unha tarefa de goberno, cales van a ser as medidas máis urxentes? Eu presentei hoxe un plan de 50 e tantas medidas que serán sometidas ao primeiro Consello de Goberno. Pero vamos a deixar algo para a roda de prensa do día 5, se lle pareceu, do día 6. En canto ás principais liñas de actuación, surdidas ao longo do debate, gustaríanos, se a usted lle parece, falar de alguna delas. Vostede repetiu en varias ocasións palabras como concertación ou tamén a palabra diálogo. Eso podes entender en certa medida, esa é a miña pregunta, algo así como unha chamada suprapartidaria, colaboración dos distintos partidos. Eu creo que hai que estar unidos no fundamental. Todos queremos defender Galicia, cada un dirá do seu que pense mellor, pero non pode ser que neñun de nosotros, por facer a súa idea particular, vai en conta do interese xeral. Iso é o que eu teño feito un chamamento reiterativo. Nos non vamos a abdicar da nosa responsabilidade, nos temos unha maioría que o povo nos deu e vamos a usar no seu servicio, pero sabemos que non temos o monopolio da verdade. Vamos a escoitar a todos, aceptar emendamentos. Eu xa convidei a varias comisións mixtas, unha moi importante, a ver se xuntos podemos decir en Madrid, en Bruselas, que é o que quere Galicia para comunicarse co resto da península, con Europa. En ese senso, eu espero que ese chamamento ao diálogo, ese chamamento á concertación, que igual faigo a todas as forzas sociales, porque temos que entender, os do campo e os da cidade, os homens que están nas empresas, os homens que están nos sindicatos. Eu creo que hai base para iso. Galicia o necesita. Que non se volve a decir aquilo de somos galegos e non nos entendemos. E volverase a decir, señor Fraga, alguna vez que hai dúas Galicias? Non pode haber dúas Galicias. E, además, non as hai. Verdadeiramente non as hai. E hai unha forma de saberlo. Cando un vai a Buenos Aires ou vai a Bruselas e ve os galegos sentados no mesmo centro, sabe que non hai máis que unha Galicia. A veces aquí parece que hai moitas. A veces parece que hai demais. Eu penso que é verdade, só hai unha. É aquel que non se sinta suficientemente galego para entenderse cos máis, vamos a decir que non está no seu sitio. En todo caso, parece que o desequilibrio entre as distintas zonas de Galicia, en concreto entre Galicia interior e Galicia costeira, debe ser un dos objetivos da súa actuación política. Evidentemente. E como é natural, eso hai que entenderlo tamén no seu verdadeiro senso, porque unha política regional compensatoria non quere decir
que os portos se faigan nos picos de Ancaio no Gabriel, quere decir que todos teñen unha oportunidade. E por eso, ese principio do equilibrio non podemos ter unha competencia permanente, senón justamente nunha colaboración. Eu creo que hoxe é maravilloso pensar que podemos ter unha Galicia que, por o acerto dos galegos, que nunca aceptaron unha excesiva concentración, pode ser unha das regións máis ecolóxicas do mundo, donde haya sitio para todos e para todos ter unha oportunidade, o mismo de traballo que dun ocio digno. Non sei con esa atitude, pero creo que sí, que foron vostedes os que acuñaron no seu momento a expresión rodillo socialista. O feito de que vostedes gobernen en maioría e o feito de que por primeira vez haxe en Galicia un goberno con maioría absoluta vai se traducir en algún tipo de rodillo? Maioría é unha cousa, e rodillo é outra, como é natural. Teño que decir que desde a oposición as cousas se ven con óptica desde o goberno, porque os socialistas, cando non tiñan maioría no primeiro tempo da monarquía, entonces falaban da maioría mecánica para falar da dos outros. Eu comprendo que hai unha diferencia de óptica ou de punto de vista. Pero que consiste o rodillo? En decir, como teño maioría, non acepto un enmendamento, non acepto unha aprobación de lei, non acepto unha comisión de enquisa. Eso nós non o vamos a facer. Vostede, na súa intervención destas últimas horas, xa na última parte do debate de investidura, falaba ou denunciaba, mellor, unha perda de dinamismo da economía galega. Nos podía adiantar as medidas máis importantes para unha comunidade que se caracteriza fundamentalmente polo baixo nivel de industrialización, polas deficiencias que presenta o sector agrario? É importante sinalar que un momento determinado, ao mesmo tempo comenzaba a modernación dunha parte do sector primario, comenzaba a industrialización, que estaba xa a niveles no promedio da nosa península. Eso, coa labora discriminatoria, debo decirlo así, coa falta de resposta do último goberno, penso eu, pois permiteu o desmantelamento, repito, discriminatorio da nosa industria naval, de certas partes de siderurxía e de outros sectores importantes. Eso debe cambiar. E, naturalmente, vamos a presentar unhas novas bases de investimento, de promoción exterior. Mire, xa estes días se fala moito máis de Galicia, moita máis xente sabe onde estamos, moita máis xente vai escoitar o rouco son das nosas gaitas. Esa promoción, eu podo dicir que será a nosa principal promoción. Pero, por encima de todo, temos que dar confianza nos propios galegos. Cerca do 48% do noso aforro vai a investimentos fora de Galicia. Eso non pode ser. As medidas están no programa e, como é natural, aplicaránse sucesiva, rápida e enérxicamente. Quizáis a promoción da industria agroalimentaria, da industria de transformación, contribúa a mellorar o sector primario galego? Esa é unha das máis importantes cuestións que están no noso programa. Eu falei de un porriño fai poucos días. Nós non podemos seguir exportando o noso leite sin transformar, a nosa carne sin procesar. Non podemos enviar os nosos xatos para que sellan cebados e volvan despois a Galicia ao post-sacrificio pagando toda a diferencia nós. Cando nós asumimos a parte máis costosa que a primeira crianza ou leite dos propios xatos. Eso non pode ser. E, naturalmente, iso supón unha promoción especial, o que supón, ao mesmo tempo, impulso das cooperativas, formación profesional, promoción das asociacións, extensión agraria. Ese será unha das nosas grandes preocupacións, porque Galicia é, potencialmente, un grande exportador dos mellores produtos agropecuarios de toda Europa. Hai un sector tamén importantísimo na economía galega, como é evidente, que é o sector pesqueiro, no que urxe unha modernización. Hai poucos días, precisamente, o goberno saínte facía público un informe que chegaba á conclusión de que o sector se encontra nun estado realmente calamitoso. A vostede tamén lle preocupa, evidentemente, o mundo da pesca. E creo que nós vamos a ter un esforzo moi importante. O conselleiro de pesca, o señor López Veiga, é un experto importante que xa traballou en Vigo, en grandes responsabilidades de pesca, que ven agora das comunidades europeas, porque se debe recordar que hoxe en Bruselas se negocian moito destas cuestións, e creo que temos o home, pero desde logo todos os vamos a respaldar. Cando se fala dos conxeladores, ou dos bacladeiros, ou dos homes que van a loitar no palangre de altura, ou nos que van a buscar os atús, os que están neste momento loitando na pesca baixura, os que estes días, onte estuvo o futuro conselleiro de ordenación do territorio, vendo o porto de Malpica, donde realmente a flota estaba en verdadeira dificultade, todo isto forma un dos conxuntos máis importantes do territorio de Galicia. E debo rendir aquí un tributo especial aos homes do mar, porque todos os galegos que traballan nas vilas ou nas montañas teñen unha vida
moitas veces difícil, teñen os emigrantes, penso que os homens do mar, e ainda onte tuvemos esa desgracia en Camariñas, son os que teñen maiores perigos. Canto se poda facer, en canto a xe seguridade, as compensacións coas familias, teña, por certo, será un dos principales objetivos do noso goberno. Probablemente unha das cuestións que máis preocupen os galegos en canto que administrados é esa anunciada reforma da administración pública. Vostede ten falado de austeridade, ten falado de reducción, de buscar unha maior operatividade. Cal destas ideas é a fundamental? Todas son fundamentales, pero a máis importante é un senso, que por certo é cumplir a Constitución, o Estatuto, de profesionalidade, de objetividade, de despolitización, de despartización da administración. Eu quixera, con un dos legados da nosa administración de 4 anos, é que o día que nos marchemos non se pode dicir que San Caetano estuvo parado 1 mes ou 2 meses, como evidentemente a desgracia ven de acontecer. Eso é o que non pode ser. A administración debe andar baixo unha dirección política, pero debe andar de seu como unha grande organización aos servizos galegos por si mesma. E iso será o noso esforzo, facendo os sacrificios políticos que iso requira neste momento. Que ten previsto vostede en canto en materia de relación coas outras comunidades autónomas e en concreto tamén, a propósito de que mañá inicia vostede unha viaxe a Portugal, coa rexión norte do país veciño? Comenzando polas outras 16 comunidades irmás, evidentemente as mellores relacións con todas elas, e como é natural que están máis perto de nós. Creo que aí é un dos erros que se teñen cometido, porque o goberno central non dialogou máis que ocasionalmente con algunhas delas e nunca con todas xuntas. Creo que hai intereses comunes, por iso falábamos onte da reforma do Senado, pero de outras moitas cousas. Unha conferencia como a que teñen en Estados Unidos os gobernadores dos Estados é unha peza fundamental de coordinación e así sucesivamente. Canto nos podamos e con todas elas, porque ademais, intercambiando experiencias, pódese facer moito. Debo decir que nós xa tiñamos un grupo interparlamentario popular que coordinaba a nosos parlamentarios dos 17 parlamentos autonómicos. Vamos a reforzar ese esforzo. E doutra parte, como dice moi ben, temos que participar en todas as organizacións regionais europeas, non somente con aquelas que son fronteirizas. Efectivamente, vou mañá ao Porto, espero falar ampliamente dun programa que empezou a falarse desde o ano 82, pero que falta moito por camiñar. Iso necesitaría unha maior comprensión dos dous gobernos, de Lisboa e de Madrid. Iso necesitaría, quizá, un tratado de habilitación ou outras formas, unha lei orgánica, que permitise que non fose simplemente un plantexamento xeral dos respectivos PDRs, dos plans de desarrollo regional, senón que respectivas regións colaborasen, que é a única forma de facelo efectivo. E aí debo decir que, aparte de eso, todas as organizacións en que Galicia tuvo un gran protagonismo, sobre todo nos primeiros anos 80, todas as organizacións que dependen do Consello de Europa ou CEDRE, a Asamblea de Regións Europeas, volverán a ser consideradas como propietarias para nós. Porque a futura Europa será unha Europa das patrias ou dos Estados, Europa das matrias ou das regións. E Galicia ten aí un papel fundamental, justamente porque a idea que nós temos dela nin é de confrontación, nin é tampouco de servilismo ou centralismos. Esa Europa das regións vamos a animar en canto de nós depende. Creo que a cuestión das relacións coas outras comunidades, incluso coas regións europeas, está estreitamente vinculada ao tema das comunicacións. É, señor Fraga, a carencia de comunicacións, esa situación de carencia objetiva de comunicacións, unha das grandes asignaturas pendentes de Galicia? Como sabe, hasta tal punto estou de acordo con iso, que fixe unha proposta non moi frecuente en situacións como a que nos temos neste momento, dunha clara maioría suficiente, dunha comisión de todas as forzas políticas para establecer xuntos un consenso, un plan que xuntos vamos defender en Madrid. E por nós non ha de quedar. Vostede parece que se plantexa corresir algunhas decisións tomadas no período deste último de interinidade polo goberno saínte. Nos pode confirmar se efectivamente se van tomar? Eu son home de continuidade, son home de acabar as cousas, ainda que non sean perfectas feitas polos anteriores. E hoxe, decía con propia louvanza o ex-presidente socialista, moitas das cousas que anuncia xa fixamos nós, tanto mellor. Eu non son hombre de cambios radicales nin de enfrentamentos, máis é evidente que non somente as últimas, outras tamén poden ser objeto de consideración. Eu creo que este paréntesis de todos os últimos anos ben merece unha visita, unha revisión, pero para ir para diante, non para desfacer por desfacer. Permítome recordarle, señor Fraga, algún comentario seu, alguna reflexión súa durante a campaña electoral en relación ca situación da nosa comunidade,
sobre outras, en relación con outras, valga a expresión. Vostede vai loitar para incrementar o nivel de competencias de Galicia, convertir a Galicia, como ten dito, e lle roubo a frase, nunha autonomía de primeira? Evidente, e non sei por que vos fai repetir, porque ningún político galego pode pensar do outro xeito. O cual é, por certo, un tema de moita profundidade, non son só competencias formales. Non é só a aplicación do artículo 152 de delegación de funcións do Estado, é sobre todo, e antes que nada, un problema de financiamento, de medios suficientes, e vamos a loitar por eles. Hoxe a autonomía está en moitos aspectos baleira, non só de competencias, senón de medios. Ese financiamento que é un tema fundamental, porque, como vostede ten dito, non hai autonomía política sen autonomía financiera, unha frase, por demais, bastante coñecida, bastante difundida, pasa por unhas relacións co goberno de Madrid, considerando que son distintos partidos políticos, como prevé vostede que van ser esas relacións? É que eu non teño esa idea tan mala que algúns teñen dese tipo de relacións. Eu creo que, ao final, o mesmo que ofrezco, teño o dito a pedirlo. Por encima, o interés xeral, sello de Galicia, sello do conxunto de España. Eu confío neso, e se non fose así, chegaremos onde hai que chegar, como na nosa discusión. Pero non espero eu actitudes negativas. Creo que os problemas hai que plantexalos ben, razonalos ben, explicalos ben. Neste momento é tan claro que hai un risco dunha parte desprestixar as institucións se non funcionan. E doutra, ben claro está a situación nos recentes días en certos debates políticos no País Vasco e en Cataluña, de meterse nunhos eidos que non son os que queren nada que rompería o consenso constitucional, que é unha posición tan positiva, tan clara, e doutra parte que espera formular dunha maneira correcta, eficaz, ten que ser atendida, que non podo creer que ningún gobernante non a teña en conta. A promoción turística de Galicia, cuestión que vostede coñece sobradamente, xunto a outra cuestión, como é a loita contra os incendios forestais, parece que van ser cuestións que vostede asumirá personalmente. Eso se pode entender como que o goberno de Galicia vai ser personalista? Non, todo o contrario. Quere dicir que o presidente non se conforma solamente con axudar, pero quere el mismo asumir responsabilidades. O turismo parece que se me pode recoñecer algunha experiencia, algunha autoridade, e naturalmente pois, a decisión xeral virá perto do presidente. E aunque se refiere aos incendios forestales, estará a responsabilidade da Política Forestal, como natural da Consellería de Agricultura, pero eu estarei permanentemente preguntando por ese asunto, ocupándome del, dando axuda dos servicios de protección civil, que están na presidencia, e, desde logo, eu serei un bombeiro máis. Hai un nome que vostede repite insistentemente, que é o de Alfredo Brañas. En que medida esta personalidade da cultura galega vai ser unha referencia da actuación do seu estilo de gobernar? Eu teño que decir que non fago ninguna limitación, pero era importante reivindicar a Brañas porque foi un home que non se limitou a protestar ou a chorar, senón a propoñer fórmulas. E foi un dos primeiros en toda España que non falou só os problemas de Galicia, intentou dar unha teoría xeral para toda España, para toda Europa. E creo que o seu libro, El regionalismo, é un libro inmortal. Recordemos que Brañas fixo cambiar de ideas a Cambó, facer dele un dos grandes promotores do catalanismo moderno. Creo que Brañas está por reivindicar, pero eu non faigo nunca exclusión dos máis. Ele é un máis. Eu creo que foi o máis recoñecido. No banquete que lle deron cando o seu libro foi publicado en Barcelona, creo que estuveron todos os galeguistas de todas as tendencias. É o que eu busco, un galeguismo máis alá das ideologías e por riba delas. Señor Fraga, xa para rematar, moitos temos curiosidade por saber como hai que interpretar ese anuncio de que vostede non terá instalado o seu despacho da presidencia en Raxoi, senón no centro administrativo de San Caetano. Bueno, ali hai un despacho para o presidente, e además, como non hai agora vicepresidente, penso ampliar un pouco, porque eu creo que o presidente, como digo, debe ter responsabilidades directas e debe estar no medio dos currantes, se me permite falar así. Non quere dicir que non teña un sitio en Raxoi. Pero que quere que lle diga? Eu en Raxoi, mirando o Obradoiro, non sería capaz de traballar. Ali irei a soñar de vez en cuando, e creo que os gobernantes que non soñan, e non fan poesía, e non se emocionan co que pasou, e o senten un desafío, non valen. Pero iso podes facer unha hora a semana, non máis. Vostede ten fama de madrugador, por certo. E creo que merecida. Pois moitas gracias por esta primeira entrevista xornalística concedida polo novo presidente da Xunta, a esta televisión, a televisión de todos os galegos, a televisión de Galicia. Moitas gracias, presidente. Boas noites. A vostede.